Invítevos a ver o vídeo do resumen do 50 aniversario do Larín. A xente vivía moi ben o fútbol, vivía moito e ben o fútbol. Que siga sendo o Larín de sempre. Eu tuve como un ano máis ou menos, no ano 1964. Estábamos xogando pois, entre todos os amigos e veciños de por aquí. Un día surgiu esta cosa, oye, por que non federamos o equipo e tal? Fixemos unha reunión, nadie quería enfrentarse todo ese tinglado. Eu tiña un horario que entraba moi temprano e salía tamén despois moi temprano. Entón quedábame toda esa tarde libre para poder ir á federación e todo ese rollo, non? Eu tiña 21 anos daquela. Fixemos unhas fichas dos xogadores aqueles que nos parecían máis eso, mellores non, pero todo correndo a bola de uns a outros, Oye, mira, hai un rapaz que xoga moi ben ao fútbol. Deixaron unha moto para ir buscar unha partida de nacimiento a Curtis, para fichalo, non? Foi unha idea de entre nós, sí. Tratamos de buscar o vestuario ese color, non? Azulgrana. Fun ali a un comercio ali a Coruña na calle Real e arriba, tiramos un presupuesto, falámoslo entre todos, e entonces, pois, toca tanta, non había de aconteceu nada. Sabes que tiñamos un gran aprecio, que si naquele momento dado, pois, olles, se algún día un bocadillo, ou por aí e tal, e despois non, de diñeiro non había, non. Non, que non tiñamos nosotros presupuesto para iso, non había. E, hombre, a afición, pois, foi apoiándonos, claro que sí. Tiñamos que financiar nosotros. Íbamos a escota a ver canto temos que pagar, canto costa tanto. Bueno, pois, tócanos a tal. No campo da Pedra, un campo fatal. Era o que tiñamos. Era un campo pequeno, reglamentario, traballamos moito máis do que tiñamos que traballar. Pero, bueno, quitámoslo adiante. Non tiñamos vestuario ningún ali. Cambiábamos detrás dun toxo ou do que fixera falta, nada máis, ou que era nada máis. Na casa de Pepe de Bau, sí, era onde facíamos eso, sí. O Arteixo, pois, era o Lañas, o Callón, Suevos, o Catuxa, que tamén estaba naquele entonces. Os árbitros eran, bueno, penurios tamén. Solamente había un tal Kiko, que aquel, sigue así, sabía algo máis, e aparte de saber un pouco máis, era un home sin medo, sin riesgo. Creo que non. Creo que aí merece un respeto o Larín, porque o Larín nunca foi problemático en ningún lado. Da miña época, pois mira, podía destacarse pois algúns máis, algún quizá me quedara aí no tinteiro sin me acordar deles, non, pero o Marcoleta era moi bueno, o Cafeto era moi bon porteiro, Ramiro Varela era un gran defensa, Elías tamén era moi bo, a armonía que había entre todos que era fantástica, levábamos todos moi ben, un rapaces tantos de fora como os que éramos de aquí, todos moi ben, moi ben. Levo nada, teño un gran recuerdo con esa xente, tanto, xa digo, tanto dos de aquí como dos que viñeron de fora, todo chapó, moi ben, moi ben. Si me preguntas a dónde voy y si tú quieres saber quién soy, piensa que es fácil de adivinar que yo soy yo. Eu cheguei aquí ao Larín no 65-66, con 24 anos de duas temporadas, media na primeira e a temporada segunda, sí. Na Coruña estaba en primeira división, non? Dos modestos. Pois conocí unha chavala de aquí de Larín, entón me dixo, ven a botar unha mão ao Larín. O malo que me dé a Libertad do Silva, ese era o problema. Porque acababa de empezar a Liga, xa xogaron un partido co Silva, fichei, e non sabía onde era este sitio, porque nunca viñera. Viña no bus, era feira en Peixaco, e xogaba aquí o Peixaco, xogábamos contra eles. E se escoñou, en Lañas se escoñou o bus, collo as botas ao lombo, e vamos andando. E ao chegar aí ao Anide, estaba esperando a Azucena. Vindo a Corredoira, hasta a casa do zapateiro, ali onde facía arreglar os zapatos nun quiosco que tiña ali arriba, un campo que todo eran pedras. A primeira parte lle toquei unha vez o balón, porque os balóns iban todos arriba, coño. Era patada e pa diante, aquí. O primer partido perdimos 4-1, despois o segundo perdimos 3-2 na Catuxa, e depois empezamos a resurgir contra o Atlético de Arteixo, en Arteixo, que xogamos no balneario, e ganáramos 2-1. Que me sale tal partido de fútbol que a xente dicía Marculeta baila llenca, que estaba de moda. De rayas horizontales. 40.000 espectadores ha congregado este encuentro en el que los coruñeses tienen puestas todas sus esperanzas.
a pesar de la calidad del adversario, actual campeón de Europa. Tras el pase frustrado, el gol conseguido. Es el primero para el equipo de Liga. Ha marcado la... Xogaba donde mandaba, no Larín donde mandaba eu, porque era que facía o equipo. O mellor facía entrenar un día, veña, vamos a correr todos, veña, hai que facer isto. Mas o que menos non sabía, sobre a correr, dicía, non, hai que facer máis cosas que correr. E empezamos xogando con os colores do Barcelona. E despois, contra o Laracha, me acordo ben, o segundo ano, estrenáramos os do Deportivo, que eles ganamos 2-1 ali en Laracha. Ducha, o Pozo. Aquí en Arteixo, o único equipo que tiña duchas no vestuario era o Peixaco. Aquí, canto pagaba. Porque aquí, no Peixaco ainda cobrei, pero aquí non. Aquí non, pero me encantaba, era igual, viña con gusto. A afición aquí fabulosa. E tuve unha lesión, e teño que falar moi ben daqui. Xogando na Catuja contra o Catuja, me deron un rodillazo aquí no muslo e pensei que me rompera o fémur. E entonces tuve que botar 15 días sin traballar. E la gente de Larín aportou dinero, a federación me pagaba 50 pesetas, de que la ganaba traballando 600 pesetas a semana, e entonces aquí reunín 375 pesetas. Se falo do ano 66. Afición. E entrenei, xa era casi nos 80. Todas as categorías. Fixe un equipo de juveniles fabuloso, que ao ano seguinte quedou subcampeón de Liga. Entrenei os infantiles, viña os sábados pola tarde a entrenar infantiles, e os modestos. Non había moita xente, pero ibas cos chavaliños. Aquí sempre había afición. Éramos unha piña de amigos. Salíamos de xogar, e íbamos aí ao Zapateiro, ao de Manolo, e viña, tomábamos unhas cervezas, tomábamos o que fora, falábamos, íbamos ao baile. Cando eu xogaba no Larín, os nenos que nacían, en vez de dicir papá e mamá, dicían Marculeta. Aprendían o meu nome máis rápido que a piñeta. A miña mentalidade non era de vivir do fútbol, porque sabía que non... que me gustaba o fútbol, sí, que sabía xogar, sí. Pero era divertirme, porque o fútbol che deixa dúas cousas. Que é, se triunfas, diñeiro, e se non triunfas, amigos. E a min en cartos, no, pero en amigos, a montón. E iso é un orgullo para min. A las órdenes del colegiado portugués, señor Garrido, disputaron el encuentro decisivo para la obtención del trofeo el Atlético de Madrid y el Spartak checo. Cumplidos los trámites de rigor, comenzó el partido en el cual durante todo el primer tiempo no se movió el marcador. Habría que esperar a la segunda parte para que el tanteador... 69, 70 e 71. A ver, máis que ser presidente, era eu só. Bueno, era porque tiñamos unha taberna. Era dos tres hermanos. Foi todo no campo de baixo. O campo era o do Piñeiro, no Anides. Si, o campo era bo. Unha mellora nun sentido, porque ali había que pagar alquiler, no de arriba non se pagaba. Antes foi un xogador tamén. No 68. Bueno, hai que decir a verdade, non? Aquí, se eras de Larín, empezabas a xogar, aunque foras defensa, era igual. O primeiro partido era de extremo esquerdo, que aí non estorbabas a nadie. Despois xa te adaptabas a un puesto, despois xa era defensa, era lateral. Xa tiñas dereito a coller aí unhas botas. Antes había un saco de botas para todos, 11 pares. Eran desas de coiro, que eran máis duras que os zocos. Escarallaba dos pés na máis puñeda. Se ao mellor a dereita iba che ben, pero a esquerda apretaba, che ao contrario, depende, despois cambiabas e outro no campo. Se puñía das medias era pior, que escarallaba dos pés todos. Pero despois algún traía botas, xa as tiña marcadas, xa eran as deles, xa non se lle podía tocar. Ti ao campo prácticamente salías coxo. O Larín non continuou, había que poñer a valla esa, que antes non exigía en valla, esta valla cae ao redor do... E despois era outra que eu marchaba para o servicio, e había que ir. Vestuarios. Non había nada, vestíamos no bar, no feado, os de fora. Os dali, cada un vestíase na súa casa. O árbitro cambiábase a nosa casa, onde tiñamos o moinho, e cando viñan do campo, ali hai un rejo que atravesa por detrás da miña casa, e cando viñan xa se lavaban no rejo, non sabes? Pagábamos 10 pesos por lavar a roupa. Por lavala, non che dixen por planchada, por lavala. E o árbitro tiña que esperar hasta que se xuntaban os 11. Mais con balón non tiñamos tampouco. Bueno, tiñamos dous, un con aire e o outro con a mitad do aire. E o equipo de fora, se traía un balón, non xo deixaba. Tamén nós, cando íbamos a fora, non o deixábamos. Tiñamos o paixo de entrenar nós, pero despois non botabas ao campo como mellor que daba, así que... Cando era de afición e viña o Rápido de Armentón. Alquilamos a Leodoro,
Non tiña un Land Rover largo, que tiña queixos, íbamos, diante collíamos dous, e despois metíanse todos, os rapaces metíanse todos, pero detrás, sabes, que a dous lados, así, e despois que non collera a roupa, que levábamos así entre os diante, e pagábamos a 25 pesos. No, bueno, modestos, aquel ano habíase facer, porque era gando e das vallas. O de Larín había moi poucos. De Larín había Xastre, Manolo de Xelo, Manolo da Estanqueira, Farruco e Luciano da Fraga. E Belo. Xogaban 11. Xa non había máis números tampouco, nesa época non. Despois nos juveniles xa os había. Foi cando empezaron, sí. Nos 70 ou nos 71. Cando se empezou a cambiar era como agora. Tiñas que cambiar o que non se enfadara moito, porque como se cabrearan moito, despois non che viña o domingo seguinte. O das peñas en serio foi os últimos 2 anos, non máis. O Larín foi campeón de peñas contra o Cerqueda. Viñamos aí para o Zapateiro, a festa era máis grande que hoxe. Bueno, máis grande que hoxe para nós. Sí, da dija para dela esa, sí. Me lo dijo Pérez, ¿qué te dijo Pérez? Y estuvo en Mallorca, ¿qué te dijo Pérez? Y vino encantado de todas las cosas que vio por allí. Me lo dijo Pérez, ¿qué te dijo Pérez? Y estuvo en Mallorca, ¿qué te dijo Pérez? Que allí la alegría de noche y de día nunca tienen fin. Si vieras, me dijo, qué lindas chavalas que andan por la playa y jugando en el mar. Parece que el agua las besa y les deja su tan mallorquino saborcito al sal. No Larín estuve en a temporada 69 e temporada 70. Esas dúas últimas temporadas do Larín, antes de desfacerse, foi cando estuve eu aquí. Me encontro cun campo no Piñeiro, o do Campón que foi o mellor da época do Larín. Para xogar domingo ao lado de outros campos que íbamos por aí, era dos mellores, eso sin duda. O que pasa é que non había vestuarios. Foi moi duro, foi moi duro porque a Federación impuxo unhas normas sobre instalacións deportivas que había que cerrar o campo, vallalo e poñer vestuarios. O Larín non tiña cartos para levar a cabo esa infraestructura, non? E levamos un gran disgusto, e as directivas igual, a parroquia igual. Aquí en Larín quedou un vacío na tarde dos domingos, non había nada. Aquí foi moi difícil sempre poder levar a cabo algo, por iso eu doulle moito valor ao que temos agora, porque era impensable, pero é que os directivos daquela época foron tan sacrificados ou máis que os de agora, porque non había nada. Non había cartos, non había apoios, non había infraestructura, non tiñamos campo propio, non tiñamos nada. O último gol que eu marquei como futbolista foi aquela portería. Estaba, curiosamente, Santiago, que foi presidente do Larín, Santiago Sánchez. Por que non entrenas os rapaces daqui? Dixo, bueno, entrenar, non teño ni idea. E dixo, bueno, mira, por os meses vou te chamar, pero cando acabe a temporada, acabouse. No ano 85. E non iba a entrenar, e resulta que, ao final, estuve aquí 5 anos entrenando. O primeiro que entrenei eu aquí, infantiles, salíamos ao campo, ao principio, con 10 xogadores, non tiñamos nin 11. E juveniles xa tiñamos algo máis, tamén moi pouco. O primeiro ano aquí foi difícil, porque non había infraestructura, había moi pouca, non? Eu tiña ilusión. O club tamén, e entre todos empezamos a medrar nese sentido. E non sabíamos que as categorías base eran fundamentales, porque aquí tiñamos que nos nutrir da canteira, non podíamos fichar a este ou outro, como facían outros equipos da zona. Nós non tiñamos que envidiar a nadie, nada, en canto a bo ambiente, a implicación. Como se consigue eso? Pois traballando e, sobre todo, motivando os xogadores. É fundamental, motivalos. E o neno que ten é que pasalo ben, disfrutar, e logo, se vale, xa o tempo dirá se vale ou non vale. Nos primeiros anos estábamos abaixo, pero nos últimos anos, nos 3 últimos, sempre estuvemos, tanto juveniles como infantis, falando de clasificacións. Quedamos sempre entre os 3 primeiros, sempre. Se educas ben, e motivas, e ilusionas, tamén ao final vas ter resultados. A directiva e os entrenadores. Aquí non había, como agora, segundo entrenador, preparador físico, nada. O que tiña un delegado, que na miña época, Cristóbal, que me axudaba moito, toda se volcaba cos nenos, ademais, tiña moi bo carácter pos nenos, logo tamén estaba Marcial, que tamén nos axudaba. O corpo técnico era iso, non había máis. A preparación física dábase moita importancia, máis co aspecto táctico, incluso, naquela época, non? Xa empecé a meter máis balón que preparación física, empezamos a facer traballo táctico, sencillo, pero facíamos, de aí tamén co equipo mellorar, e despois xa non éramos os tontos da cola. Daquela xeneración, 85-90, o equipo de Larín chegou un momento que había 7 ou 8 no campo durante moitos anos, e
Eu creo que o maior premio para un club é sacar xente da base e que o primeiro equipo se nutra deso e que lle vayan para o primeiro equipo. Agora, o Larín é un equipo respetado na súa categoría e polos demais clubs. Pero eso decilo é fácil, conseguilo non é tan fácil. Mellor non me puido salir. Así de claro. Eu traballei en un hospital psiquiátrico 9 anos en Ourense. Fixemos un equipo de fútbol. Ali había un trofeo no mes de junio que levaba o nombre do director do centro, o Dr. Cabaleiro Goás, que invitábamos equipos a xogar. Viñeron encantados e xogamos o trofeo, que ademais ganaron o Larín por penaltis, non? E despois devolvemos a visita aquí, o que pasa é que non tiñamos campo e xogáramos no campo do Peisaco, non? Xogáramos aí o partido de volta e viñamos incluso con algúns enfermos no autocar que viñeron dos que mellor estaban e tal, pois que viñan tamén acompañando o equipo. Hay una cosa que te quiero decir, que es importante al menos para mí. Toda la noche estuve sin dormir porque una frase de tu boca quiero escuchar. Bueno, empezou antes, o que pasa é que nós empezamos no 79 a preparar para facer o campo máis vestuarios, todo seguido. O monte se chama Monte San Roque. Isto era un monte malo. Primeira cousa, poñenos de acordo para arreglar o campo, porque isto non daba as medidas nesta esquina. Todo o mundo dixe, non, o pino ten que quedar aí, e está ainda ali, e sigue de bandeira. Era o presidente. Pois xa foi un ano antes na Peña, cando era a Liga Paralela. E federouse nos 79-80. A federación daquela iba bujallo. Estabas da Peña, e non é igual a Peña que é federado, hai moita diferencia. Xa daquela había que xa te cobraban, castigaban-te. Non, nós nunca pagamos moitas, pero como pagámosla? O xenio era bo, eu a ver xenio me cago la mare, ras, igual que hoxe, Deportivo Larín, Club Deportivo Larín. Sí, xa se fixo polo Deportivo. O escudo? O preço dese. Os da Peña, que había daquela da Peña. Pois estaba Marino, estaba Matova, o Ismanchajo, estaba Cantudo, todos esos que eran daqui. Foron os tamén os indutores de federarse. Mas aquí sempre houve xente, bastante xente para vir aos partidos. Sí, 3 pesos, 15 pesetas ou algo así. Porque esta parte estaba cerrada, é de bloque. E o xe cerrou o primeiro ano. E o cerrara Molchori. Os 79 xa empezamos a xogar no trofeo de Independenteixo, que me parece que foi o primeiro. Contra o Louredo na Copa de Arteixo, o día da festa. Foi o ano no campo, foi o Peisaco Atlético Arteixo, o día do San Roque. Na que había daquela, zona de Arteixo. Tamén había moitos equipos, daquela, que hoxe non existen, como por exemplo o Catuxa, o Peñarol de Lañas, o Campanal, o Penouqueira, o Villa Rodríguez, miros que non existen, non solamente en Arteixo. E daquela entraba o Laracha, aquí, a Manuel Cerceda. 3 ou 4 coches entraban así, encendidos. Pero foi pouco tempo, eu perdo que non sei se a mitad da temporada. Puxamos aí 2 postes e puxamos 2 farolas desas que hai para entrenar. Seguín de secretario e despois seguín axudándoles igual, no Arteixo, no campo no municipal, nunca había, durante as obras. E despois xa empezaron a xogar aquí e xa se deixou o Arteixo. A máis fixo do baixo tamén. Pero do baixo tamén se xogou nele algo. E despois do baixo xogouse nele, aunque non querían autorizar, pero claro, como estaba largando isto, bueno, por non tamén eran as medidas. Ao ancho e para o largo, eu penso que non hai moito que lle pedir, non. Tivemos polo menos 3 anos como Peña. Bueno, pois que nunca estuvermos así, foi grande porque non entrenas, na Peña non entrenas, despois aquí había que entrenar 2 días á semana. É o compromiso xa que tes máis co club. Xa viña un entrenador, xa 2 ou 3 xogadores, pero bueno, mantiñase moita xente daqui. Eu daquela xa era secretario. Era secretario con Santiago, era xogador, a máis secretario. Os socios sí, pero as axudas chegaban moi pouquiñas axudas. Un cello pouquiño,
E todo era da xente, a xente. A xente vivía moi ben o fútbol, vivía moito e ben o fútbol, o socio. Desguaces J. Lafuentes, Morís, sí. Foi o primeiro que tivemos. E se damos uns chándals, xa para nós era moito. Fútbol femenino, sí. Unhas rapazas, cojonudas, era o que querían era partidos de fútbol, sí. Co Callón, co Vilar Ortiz, xogamos unha vez tamén. En Barrañán tamén xogamos, había un equipo de fútbol tamén en Barrañán. As mulleres entrenanse ben. Mas fanche moito caso. Había rapaciñas delgadiñas que ao mellor tiñas que fazer potencial as pernas para tirar a portería, porque claro, non tiñan. Pero bueno, ben. O salto de cabeza, había rapazas, e había un rapaz, unha porteira moi boa, 2 anos. Bueno, estuveron, creo que xogaron un partido ou 2 máis, que estuve un outro chaval con ele, Luís, pero non máis, despois deixouse. Tengo que sorrir esta. Equipo de moita forza. Técnica non, pero forza sí. Un puxe, eu queríalles ese puxe. Algúns sí, outros eran larcháns, pero bueno, nos entrenamientos había os moi larcháns tamén. Pero bueno, íbalo levando. No primeiro ano ou no segundo subían arriba no primeiro equipo. Iban convocados co primeiro equipo. Moi boa con xente moi boa. Un plantel, uns xogadores acojonantes. Eso é para sacar o sombra. Xente que por todo son moi boa. Un vestuario moi boa. Boa extensión. Unha afición boa sempre aquí en Larín, pasa que últimamente o fútbol perde moito, hostia, o fútbol, moito, cada vez máis. E aquí polo menos ten donde disfrutar destas instalacións que temos aquí en Larín. Esta instalación non sai en todos os sitios. É o ben que se cuida aquí aos rapaces. Iso é de agradecer para a directiva que está ahora mesmo. Que saia unha directiva, que aparece unha directiva. Que é a cousa ahora mesmo máis importante, que aparece unha directiva. Ascendemos da terceira á segunda cando está hoxe o Larín. Pois foi unha temporada perfecta. Perderamos un partido solo, precisamente perderámoslo en Mera fallando un penalti. O día que fomos, cando ascendemos, que ascendemos sin bemantes, iba ao autocar que non collía máis xente. Sacaba os coches pequenos que iban. Xa na caseta, con champán, viñamos para aquí, houve unha gran cena, fomoslo celebrar tamén a Malpica, ao Burato. 2 temporadas, a temporada que ascendemos e outra temporada, a temporada que estuvemos na segunda. Daquela viña de entrenar ao Golmar, e a mí trouxome para aquí por mediación de Santiago, que era o presidente, un xogador que estaba no Golmar, que viñera para aquí un tal Minocho. A primeira vez que o vira xogar este equipo fora a Loureda nun partido amistoso, o Campanal. Entón, bueno, me gustou por a xente que había, da maneira que estaba o equipo formado. Cando viñen para aquí, a verdade se dite, houve moito que reformar, non é que non houbera equipo, pero era como unha peña, cada un facía e desfacía. Despois, cando ascendemos, podíamos traer máis xogadores, pero co campo como estaban aqueles tempos, pois nadie quería, non che viñan de boa gana. A segunda etapa xa non foi tan boa, e vouche explicar por qué. Unha, a directiva xa non era o mismo. Xogadores xa non había aquel compañerismo, xa estaba o campo novo, sí. A afición iba levando, pero non había aquel... A afición xa non era a mesma afición que había de principio, xa non era o mesmo entusiasmo, xa non había o mesmo ambiente. Para a miña opinión, xa non hai un respeto, xa non hai un orden, non pode funcionar. Aí vamos. Os 13 anos, 14. Agora, bueno, colaborar con o Dolo empecé aos 18, que foi cando tiña coche. Xoguei, bueno, vestí máis veces. 2 anos estuve vestíndome. Son delegado. De delegado, 17 anos. Son cumplidor. Cumplo o que digo, fago, vamos. Sufrimos todos os anos, por manter categoría.
O sea, cando 2 ou 3 anos, fuimos todos os anos, para manter a categoría. Se tes bo ambiente, bo grupo, uns chavales ben cos outros. O mellor momento, en 2003, o ascenso. O primeiro momento foi o ascenso de terceira a segunda. Bueno, foi disputada, unha temporada bastante disputada na que, bueno, saímos todos bastante a Cristian durante a recente. Bueno, aparte de ser o goleador do club, que eso sempre anima ao xogador, creo que o carácter, a personalidade, a lucha, a entrega que tiña polo equipo. Era un xogador que viña de outro equipo novo e integrouse aquí como se fora da casa. Con dereita, con izquierda, de cabeza, non sei, pode dicir que era un xogador moi completo. Era un xogador tamén que viña preferente, entón, bueno, a diferencia entre preferente e terceira regional tamén hai un pouco. É un xogador bo, deixa impacto na xente onde estuvo, toda a historia. É dicir, ele xogou no Larín, xogou un ano, foi o máximo goleador, sabíamos que cando estábamos en apuros, balón a Cristian, Cristian podía ganar, e iso queda sempre, a xente que o viu, vai quedar sempre. Non creo que se olvide o xogador, porque pasan moitos anos. Nesa época foi cando empezaban as categorías inferiores. Entón, a relación dos que empezaban con Cristian, pois o mismo que teñen os que empezan con, vou dicir Messi, porque son de Madrid. Se ves un xogador bo, os rapaces sempre se rigen por ese xogador. Definiría o equipo nesa temporada en compromiso, traballo e amistade. Acabamos o ano perdendo un partido. Defínese aí. Para acabar un ano perdendo un partido, todos tenían que estar a unha. Sempre era máis defendernos e roubar e contraatacar que tiki-tac. Iniesta para el ese balón, el que le cae a Fábregas, Fábregas para Iniesta, Iniesta, chuta Iniesta. ¡Gol de España! A falta de 4 minutos somos campeones del mundo. Yo llevo aquí 6 años y empecé con 14 años más o menos y primero estuve entrenador de porteros. Al año me dijeron, mira, si quieres nos ponemos a entrenar un equipo y llevé una categoría y la verdad que muy contento. Llevé a los infantiles un año, éramos como 20 niños. Ya no solo el grupo de los niños, también los padres. La verdad que era un grupo súper unido, tampoco fue una temporada muy exitosa en resultados, pero la verdad que los vimos mejorar muchísimo. Esa unión para mí fue muy bonita, la verdad que muy bien. Tiene alevines, infantiles, cadetes, juveniles. Hubo un año que hubo B, pero luego se acabó deshaciendo y bueno, los modestos. Como casi todo lo que hay aquí es cosa de sus. O Hockey de Prata é un premio instaurado polo Departamento de Xuventude do Concello de Arteixo dende fai 3 anos. Quere premiar a aquelas persoas ou entidades que mellor traballaran a favor da mocidade no ano anterior. Levo 15 anos exercendo de coordinador de todas as categorías, 6 categorías actualmente. Fui un entrenador de todas as categorías en distintos anos, tanto de benxamíns hasta menos modestos, hasta juveniles, pasando por infantiles, cadetes, juveniles e filial. Bueno, a prioridade a formación de nenos e personas, lógicamente. Non é só o futbolístico, senón é un tema social, un tema formación de personas, formación de valores. Creo que tengo unhas personas detrás ao meu lado importantísima, porque supoño que calquera entende que isto é imposible leválo un solo. Estar nominado ao Hockey de Plata, a verdade que moito me gusta, me encanta, e sobre todo engloba como un pouco os clubs modestos. Me parece moi importante, sobre todo que sea o meu caso, lógicamente é importante para mí, pero engloba os clubs modestos que fan unha labor así social importantísima, con uns medios moi xustos. Buscan la base. La verdad que yo vine aquí sin conocer a nadie más que a un amigo y la verdad que siempre me trataron como en casa y siempre te dan la oportunidad de avanzar. Ves un grupo humano tan humilde que siempre intentas tú también ayudar y todo. Que no tuvimos derecho a soñar con esto y ahora esta gente pasa una y otra vez por delante de nuestros sueños. Que se iban aquí, eso, en que se iban ca xente, a xente comigo. A verdade que todo o que recordo de aquí, aparte de vos xogadores que pasaron, as personas é o que máis valoro. Era dos primeiros en vir a entrenar, non me costaba nada vir a entrenar. Para min faltar un partido, eso era tamén unha falta grave, como se fose un profesional.
ao meu nivel, eu isto vivío moito, moitísimo. Eu quizás sí que levaba un pouquiño ese papel de transmitir os valores do entrenador no campo. Estabilidade e madurez, quizás. Madurez polos anos, lógicamente. E estabilidade porque son unha persona tranquila e amigo de todos. Realmente para min é como a miña segunda familia. Marcelo Cabeza. Son entrenador de 3 categorías, modestos, juveniles e cadetes. Só hai 2 categorías máis, a coordinación é sinxela. As instalacións poderían ser máis, podíamos ter un campo de outras dimensións para entrenar, sin ir a Arteixo, entrenar aquí sería moito máis cómodo. Dentro do que cabe, do que é o club, do que foi, creo que as instalacións van avanzando ano a ano. Segunda autonómica. Melide é a máis lonxana, Pastorizo máis cercano. Sobre 10-12 xogadores. De Larín, Arteixo, Pai o Saco, do entorno. Pois experiencias que tuve neste vestuario como xogador, a nivel grupo humano, como de salir de festa e todo, baixou moito. En todas as categorías pasa. Este ano é aquí máis. Aquí sempre te tratan ben, a directiva tratan ben a xente, o campo de erva supoño que tirará pola xente, aquí sempre se estuvo moi cómodo e sempre se estará. Siguen sendo os mesmos tempos de antes. Polo diñeiro aquí non está nadie. Que lle pido? Que siga sendo o Larín de sempre e que non se perda cada ano que vaya pasiño a pasiño mellorando, como non. Solamente sé que voy, donde tú vayas yo iré, donde me quieras llevar.